Nunca na vida, nos anos que levamos traballando no servicio de incendios, vimos peor organizado o servicio. Faltan 60 POs na provincia de Ourense, profesionales que están nas listas de contratación con anos e anos de campaña que a día de hoxe non son chamados a traballar. Estánse contratando xente polas cuadrillas dos concellos sen ningunha experiencia, que veñen ao monte con guantes de goma, teñen que pagar as fundas do seu peto, coches a gasolina, un descontrol total. A UME ten que saber toda Galicia que lle costa arcas da Xunta de Galicia 60 euros de dieta o sueldo dun soldado raso de aí para arriba, que isto non é gratis, aquí nadie ven a traballar polo pan. Veñen cobrando, con eses cartos ben repartidos ao longo do ano, generanse moitos postos de traballo que poden reinvertir na economía local moi necesitada a día de hoxe. Nestes últimos tempos tamén o que estamos vindo a observar é que ao mobilizar os medios sempre mandan as brigadas dos concellos antes que a brigada da Xunta, os lumes. Entón, eso que conleva a brigadas que teñen escasa ou nula experiencia, o que conleva é que os lumes se fagan grandes, basicamente. Cando chegan a brigada da Xunta, os lumes están desmadraos, xa non hai que bote mau. Profesionales están aquí, no servicio de extinción da Xunta de Galicia. Anos e anos nos avalan con experiencia laboral. Que nos fagan caso dunha vez, que arde o de todos.